O 30 de xullo arrancarán as festas do verán de Ribeira co pregón dende o balcón da renovada Casa Consistorial que dará paso a 5 días de celebracións. No apartado musical destacan orquestras de primeiro nivel como o Combo Dominicano ou Cubo, mentres que os concertos inclúen as actuacións estelares de Hueco, Galician Army, Lichis, un tributo a Andrés Calamaro ou o grupo cubano Son de Camagüey. Traemos 7 orquestas para 5 días, 3 artistas de primeiro nivel contrastado como son Lichis, Hueco, Galician Army. Traemos tamén música de raíz como é Son de Camagüey ou algún tributo como pode ser o de Alta Honestidade, e apostamos tamén polo talento local como pode ser a través de Dippers, así como o deporte a través da travesía a nado e da Copa, como ven sendo habitual, de fútbol. Pola nosa parte estamos completamente seguros de que isto é unha oferta que pode gustar a todo o mundo, nos está centrando nun solo gusto. Temos artistas galegos, temos artistas nacionais, temos orquestas de todo tipo e todo amplio espectro. Ademais da música, o programa inclúe moitas actividades para o público infantil, con hinchables e obradoiros, así como unha travesía a nado para os máis deportistas. Matizar que os hinchables van a ser hinchables variados con agua, vale, para que os rapaces pois xa podan vir un pouco previstos de muda e roupa de cambio. Como me dicía o compañeiro Fran, este ano fixamos a primeira travesía cidade de Ribeira, que vai a ser enfocada para os rapaces pequenos. Van a ser categorías de Benjamín infantil, alevín e junior, hasta 15 anos. Esta modalidade surge gracias ao que é o Club Náutico de Natación de Ribeira. E como non, segue habendo sitio para a tradición, coa misa solemne e procesión marítima na honra da Virxe do Carme ou a recuperación da sardiñada popular. O espectáculo pirotécnico terá lugar o domingo a medianoite co combate nadal como peche das celebracións.